ver, Gonzalo Caballero, todo o mundo coñecedes. Eu coñezo desde bastante tempo, non? A primeira vez que eu vim presentándose a unhas primarias, acababa de ser deposto Emilio Pérez Touriño, estábamos en Pontevedra. Eu vi un rapaz, un mozo que estaba por ali e que saliu con moito ímpeto de intentar buscar unha saída para o Partido Socialista despois dun evento traumático, e desde entón sempre estuvo loitando por este partido. Creo que é algo que non se pode discutir. Hoxe faz un acto provincial. Eu agradezo que nas primarias se faga un acto provincial porque é a oportunidade que teño como secretario provincial precisamente de poder falar da trayectoria de Gonzalo. Unha trayectoria na que aquí hai alcaldes, alcaldesas, concelleiros, concelleiras que todos saben o que supón o seu traballo. Canto socialismo de toda a provincia de Ourense hai hoxe aquí nesta sala que estaba rotada, na que tivemos que pechar fora o aforo porque non podía entrar máis xente. Canto socialismo hai aquí, e que orgulloso estou eu sempre dos socialistas e das socialistas de Ourense, porque o socialismo de Ourense é o socialismo que loita contra a dereita máis dura, máis caciquil, que está instaurada nunha dinastía hereditaria, nunha dinastía que implica conservadurismo, clientelismo, que debilita o progreso da provincia de Ourense. Cando eu penso no millor socialismo que hai en Galicia, cando eu penso no millor socialismo que hai en España, vexo para todos vos, porque sodes o orgullo do PSDG, o socialismo que resiste